Este proxecto expositivo, Arquitecturas, pois, concebino ad hoc para o Centro Cultural Marcos Valcárcel, unha exposición composta de obras totalmente inéditas. Estaba inmersa nun proxecto de investigación que xa viña do ano pasado, de cando preparei o proxecto que expuxen aquí tamén en Ourense, na Fundación Vicente Risco, o proxecto Crisálides. Estaba inmersa nese proceso de investigación e verdadeiramente non quería deixalo porque ese anterior proxecto me levou a descubrir cousas moi interesantes da miña narrativa, do meu discurso artístico, novas liñas de traballo, novos materiais, un traballo máis multidisciplinar e quería continuar profundizando niso, no? Co desafío asemade de facer un proxecto íntegramente novo. O meu traballo nos meus comezos no mundo da arte era a pintura. Eu sempre fun pintora, continuo sendo, pero ben é certo que, sobre todo nos últimos dous anos, a miña propia evolución artística me levou a que cada vez a miña curiosidade e o meu interese por bucear noutro tipo de materiais cos que nunca antes traballara, probar con outro tipo de disciplinas, no? Pois levoume a introducirme no traballo multidisciplinar. Nos meus últimos proxectos hai pezas xa de diferente tipo, hai pezas tridimensionais, non só hai pinturas, no meu anterior proxecto había tamén instalacións, neste traio esculturas. Cando falo de arquitecturas neste proxecto, e por iso así o titulei, falo das paisaxes interiores de cada ser humano. A min gustame falar da psique, do mundo interior das persoas, como de unha paisaxe interior, porque eu sempre me considerei en gran medida paisaxista no meu traballo pictórico, non? E, bueno, o título da exposición ven porque eu partín do concepto para este proxecto de que todas as persoas, a medida que vamos vivindo experiencias, estas deixan inevitablemente unha impronta en nós, unha pegada no noso mundo interior, no? Nas nosas arquitecturas internas. E esa pegada inevitable tamén provoca que, sin querelo, teñamos que reconstruirnos, remodelarnos, para continuar vivindo, ou dependendo do caso, sobrevivindo tras esa experiencia ou a pesares dela. Pero, en definitiva, a mensaxe que pretende transmitir este traballo meu é un canto á vida e a capacidade resiliente do ser humano, no? Un convite a vida é unha viaxe permanente, unha viaxe inevitable e, bueno, hai que apostar por vivir as experiencias que se nos van presentando neste camiño e permitir que deixen esa impronta en nós, porque, dende o meu punto de vista, o resultado sempre vai a ser o crecemento persoal.